O Diario Oficial de Galicia publica hoxe o anuncio da concesión ao Concello de Ribeira dunha parcela situada no recinto portuario de Aguiño para a creación dun centro de deportes náuticos. O chan demandado polo Concello comprende algo máis de 1.100 metros cadrados para unha parcela cunha superficie total de 2.235. O terreo está urbanizado sen desnivel destacable con todos os servizos de saneamento e abastecemento ao pé da parcela, sen supoñer un relevante impacto visual na fronte marítima da localidade. Segundo o proxecto elaborado pola empresa Auxil Arquitectura, o centro tería unha superficie útil de 1.065 metros cadrados repartidos en dúas plantas, deixando o resto do espazo libre para permitir manobras, prazas de aparcamento ou futuros crecementos. A planta baixa destinase ao almacenamento de embarcacións e entrada ao club de remo, con recepción e foxo. No primeiro andar haberá un salón multiusos e despacho, así como un baño adaptado, vestiario, xinasio, zona fitness e cardio. A obra suporá un investimento de 1,2 millóns de euros e virá a complementar as obras de remodelación da fachada marítima de Aguiño, que se están a desenvolver no marco da EDUSI máis Ribeira Atlántica, nas que se inclúe tamén unha pista de pump track e calistenia.